Ola, que tal? Son Noemí Díaz nesta segunda pílula informativa o que vos quero transmitir é, pois como di o título, non? Perdedelle o medo a gravar vídeos. Tedes que intentalo, xa veredes como motiva. Entón, vou vos explicar un pouquiño como foi o meu proceso partindo de cero e chegando ata onde cheguei. Non sei se é moito, pouco, pero vamos, o que quero dicir é que vos podedes facer o mismo. Porque eu, antes da Covid, facía montaxes de fotografías, pouco máis. Pero, amiguiños e amiguiñas, chegou a Covid, chegou o confinamento e había que poñerse as pilas. Entón, pois, bueno, xa o día 2 de confinamento fixen tutoriais sobre como conectarse á aula virtual utilizando pois un programa que traía o meu ordenador, que é o QuickTime, que grava pantalla, e grava webcam, e grava voz. Entón, con este programa fixen ese vídeo tutorial e tamén aproveitei que na primeira e segunda avaliación estaba facendo un proxecto dentro dun aprendizaxe baseado en proxectos que se chama Caderno de Bitácora Estelar, no que simulamos que tanto eu como o alumnado vimos doutro planeta a estudiar a Terra. Isto fixen no primeiro da ESO, Bioloxía e Xeoloxía. Entón, aproveitando ese proxecto, dixen, xa está, colla a idea de Arteta, que é o noso planeta de orixe, e fago pois, un pouco ese fío conductor para todo o confinamento, que eu en principio pensaba que iba a durar 15 días. Xa vedes como é, que non é máis que un PowerPoint no que van pasando letras que lle acoplei un son. E si, eses foron os meus 2 primeiros vídeos, pero a finais de semana, xa vedes, e dixen, veña, teño que darlle tamén aos vídeos dentro de educación plástica e visual. E, pois, empecéi facendo unha pequena presentación dunha tarefa, utilizando tamén a miña voz e tamén empecéi a facer vídeos demostrativos de mans. Que non vos pensedes, para facer un vídeo demostrativo non necesitades gran cousa. Sabedes como é o meu set de grabación de mans? Pois así, tal cual estamos. Atención, non vos perdades a xogada. Ti, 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 ti. Pois así tal cual. Eu gravo, vedes? Eu estou gravando do revés, coloco o folio do revés. Entón eu inicialmente gravo a imaxe sen son e eu vou facendo exercicio, ti, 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 o que sexa, pero non falo. O son métollo despois, pero o que sí é que teño que planificar os xestos, pois si explico, entón penso, vou dicir o baricentro, entón isto penso. Pois sí, este é o meu set de grabación de demostración de mans. Para que nos sirven as demostracións de mans? Para exercicios de plástica, para exercicios de matemáticas, de física, o que queirades. Son moi socorridos e eu penso que quedan moi ben, non? E a finais desa semana fixen algún tutorial máis, fixen tamén unha corrección de exercicios referidos á biodiversidade, que isto teño bolo que poñer. É un pouco chorra, pero aí vai. Porque imaginade que a día de hoxe existirán as mesmas especies. Mi madriña. E isto é un vídeo croma. Descarguei de internet un vídeo croma. E co programa que vos dicía de edición de vídeo que se chama iMovie, que ten o meu ordenador, o que fago é, co efecto croma, elimino o verde e por detrás metinlle unha foto do noso instituto e queda ese efecto. Entón, en xeral, estes efectos croma son moi sinxelos, pero son moi resultóns. Vale, e, claro, podía descargar vídeos con croma, pero, claro, eu tiña esa necesidade de facer o meu propio croma. E merqueino por internet. E chegou o croma. Que é, pois, esta tea verde que vedes. Vedes, este é o meu set de grabación. Completiño, vai con retranca, por suposto, vai con retranca. Xa vedes que non é necesario máis que un portátil e un pouquiño de iluminación, nada máis. Ben, entón, como neste vídeo que estades a ver, pois empecé a meter imaxes e vídeos que pasaban detrás de min, non? Empecé a utilizar ese croma, que, pois, xa vedes, dá como vidilla. Entón, gracias a este croma, empecé a elaborar máis os meus vídeos e podía eu aparecer nas presentacións sin que aparecera
a porta do meu armario. Coma neste vídeo texturas na que tamén aprendín a facer a duplicación de pantallas, que é unha simple opción que ten o iMovie. Mirade. As dúas primeiras columnas van ser texturas naturais e as dúas segundas van ser texturas artificiais. E despois desto chegou o vídeo que máis tempiño me levou de todos. Estiven 4 días para facer este vídeo sobre a clasificación dos seres vivos. Por qué? Porque eu tiña na cabeza como quería facelo, sobre todo, digamos que onde quería ubicarme eu dentro da presentación. Como vos dicía, estaba utilizando o iMovie. Para poder facer iso tiven que gravar as pistas de dúas en dúas porque non me permite meter máis, os efectos de son, os efectos que quería que apareceran, coordinar a presentación de PowerPoint, buscar un montón de vídeos que son os que aparecen por detrás, que levoume un montón de tempo. Pero ben, o resultado penso que quedou bastante apañado. Bueno, e sobre todo o guión, porque había que estruturar moi ben ese guión, moi ben que é o que eu quería dicir, que contidos quería tratar, e tratar de facelo ameno. Inda así, pois quedou un erro aí que vin despois de visualizalo 1000 veces, de repente atopei un erro no PowerPoint. Pero, claro, non hai volta atrás. Unha vez que o subes a YouTube xa non podes voltar atrás. Bueno, sí, podes borralo e volvelo subir, pero entón que pasa? Que perdes as visualizacións. E, queridas e queridos, as visualizacións molan moito, motivan un montón. Así que xa vos daredes conta como mirades as visualizacións. Os seguintes vídeos que fixen tiveron bastantes visualizacións. Por exemplo, neste que fixen de collage de frotage, que ten 700 e pico visualizacións, e iso que estábamos en fase 0, que eu non tiña nin pegamento de barra para facelo. Bueno, mirade o que fixen. Entón, teño que pegar ese fondo. Como non tiña pegamento de barra, fixen un engrudo, pero vos, pegamento de barra. Así que, unto ben de pegamento de barra ese folio que fai as veces do fondo. E chega o meu number 1 de visualizacións, que é facendo o meu propio bioplástico, Sí, que leva 1000 e pico visualizacións. Neste caso sí que necesitei a axuda da miña moza que me gravara co móvil. Penso que é o único que fixen co móvil, porque se vedes o vídeo veredes que necesitaba esa axuda externa, non? Entón é un vídeo demostrativo. Ten unha introdución, ten unha demostración e ten un remate e conclusión. Despois disto continuei facendo vídeos das mesmas tipoloxías, alternando presentacións con demostracións coas mans. Bueno, merquei o micro, claro, con isto o audio mellorou moitísimo e chegou ás miñas mans unha licencia do programa Camtasia. O programa Camtasia é de pago, pero proporcionoume a licenza o gran Xacobo de Toro, que seguro que coñecedes. Por certo, usei os seus vídeos moitísimo en Bioloxía e Xeoloxía e en Cultura Científica, así tal cal, ou incrustándolle preguntas e cuestionarios a través de Puzzle. En fin, que o Camtasia, digamos que me botaba moito para atrás porque é máis complicado, é menos intuitivo e por riba está en inglés. O bo que ten o Camtasia é que gravas e editas co mesmo programa, non tens que combinar dous programas. E permite facer moitas máis cousas que non me permitía o iMovie, que é como moi básico. Entón, claro, eu, digamos que cando vas evolucionando xa vos daredes conta, e despois de mes e medio, 2 meses que levaba de confinamento, digo, teño que intentalo. E entón estive facendo as miñas probas co Camtasia, ainda que logo sempre remataba co iMovie, ata que chegou o último vídeo do confinamento, digamos, o último vídeo do curso, que, como levaba tempo pensando o que quería facer, o programa que eu utilizaba non me permitía, digamos que, conseguir os efectos e o que eu buscaba, entón lanceime e fixeno con Camtasia. Claro, pois a cousa mellorou bastante. E así chegamos ao fin do confinamento. E resultou que eu estive super entretida, aprendín mogollón, non só de edición de vídeo, senón de comunicación, pero aprendín eu e aprendeu o meu alumnado, porque eu ademais lles pedía que cando tiveran que enviarme algunha tarefa, que tiñan a opción de enviarme o vídeo en bruto para que eu o editara ou o vídeo xa montado.
e recibín, pois eso, vídeos fabulosos. Bueno, ainda unha alumna participou no programa Aquelando da TVG. Aquí a tedes, emulando o meu bioplástico. Mirade. Boas, queriños, eu son Ainara desde Coruña. Hoxe vamos a aprender a facer o noso propio bioplástico biodegradable casero. O que necesitamos é maicena, vinagre e un vaso con un pouco de auga. A verdade é que temos un alumnado genial. Entón, aproveito para reiterar a miña mensaxe do vídeo anterior. Animadevos a facer ese vídeo, perdedelle o medo. Pensade que nestas situacións que vivimos, como confinamento, o alumnado o que busca tamén é vernos a cara, porque nos botan de menos. Entón, non hai que basearse só en contidos, sino na linguaxe non verbal. E por outra parte, tampouco é todo facer vídeos. Compaxinade, o meu consello, compaxinade con videoconferencias. Eu facía vídeos e 1 ou 2 videoconferencias semanais. Entón, os meus consellos para os vídeos, que vos lancedes. Que non vos dea vergonza, que fagades o primeiro, cunha presentación de diapositivas, saindo vos en primeira persoa, facendo grabación de pantalla e vos facendo de presentadoras presentadores. Non sei o que queirades, elexido un tipo, pero facede un curtiño, para facer a proba. Despois, moi importante, claro, antes de lanzarte a facelo, pensa que é o que queres transmitir. E unha vez pensas o que queres transmitir, fai unha especie de guión. Eu vou deixar aquí o guión deste vídeo, pero é o primeiro que fago así tan detallado e tan extenso. Normalmente fago un esquemiña e despois improviso bastante. De feito, agora mesmo estou improvisando. Pero o que vos digo é que é necesario ter ese guión e empezar cunha introducción do vídeo, facer explicación, demostración, o que sexa, e rematar cun resumo, conclusión. Moi importante que teña estas 3 partes o vídeo. Pensa tamén os espazos e os silencios, porque, por exemplo, na demostración das mans, eu vos dicía que é importante que pensedes, que fagades os xestos pertinentes e imaginedes que é o que queredes dicir cando gravedes o audio, si é que non o facedes simultaneamente. Despois tamén, buscade localizacións tranquilas, sobre todo se ides a ir vos, e ten que sair o voso audio, para que non se escoite nada estrano. E, se saídes vos tamén, iluminación, con lámpadas flexibles, luz natural, ben, o que poidades atopar, canto máis iluminado, mellor. Tamén practica antes de gravar, inda que sexa un pouco e despois improvises, pero para que non te quedes aí que non sabes que dicir. Pero, sobre todo, hai que ser natural. É mellor ser natural e improvisar que ler un guión robótico. Entón, pois iso, facede os cambios de voz como facemos en clase. Si en realidade xa sabemos o que temos que facer. E o truco é facer cousas motivadoras, que enganchen, porque temos que competir co TikTok, co Instagram, co Fortnite, xa me entendedes, non? O noso vídeo ten que ser capaz de enganchar para que non cambien a outra cousa. Entón, todo é empezar. E xa veredes, o resultado compensa. Así que non vos frustredes, buscade axuda, contactade con esa xente tequi que lles gusta a tecnoloxía, que todo o mundo coñecemos a alguén, e pide axuda a compañeiros ou compañeiras, pide axuda ao propio alumnado, pero tirade pa diante, que hai que facer a proba. Entón, veredes como evolucionades moito máis rápido do que pensades. Se evolucionei, recordo vos, partía de cero, nada. Entón, se evolucionei, vos tamén. Así que veña a pensar nese primeiro vídeo, vale? Moito ánimo e lembrade, se eu puiden, vos tamén. Veña, bicos, chao!